Coñeces algunha Chegou Papá Noel. Que? Non coñeces a ningunha Domilita? Papá non é, nin mamá tampouco. Como Sabe? dis? Que Domilita, escoitaches algunha vez ese nome? Domilita. Había escoitei no agora. Acabamos de... Bueno, pues é a primeira vez tamén. Bueno. Moi ben, Lisardo. Hola, onda sempre. A seguir mal, Moi ben. E ainda ahora no Nadal non para de ter enfermidades, O sea, bueno, pero o día que mellore acabou o coche, non vale, non vale. ¡Hombre, Lisardo, amigo! ¿Qué tal, hombre? Parece que ando tornando as vacas, verdad? Atrás! verdad, claro, Qué tengo mala razón. vida. Qué pavera usted, caramba. Séntese aí, hombre, póñase cómodo. Non lle fixo gracia que non son de campo. Porque non conocen vaca, non conocen vaca. Venir de La Coruña. Bueno. ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo está usted? Que? ¿Cómo está? Hoxe estou contento, estou feliz, estou emocionado. Qué maravilla, Dios. A min encanta o Nadal. A mí tamén. Pero non vai falta bailar. Onde vai? Si xa está. E agora que ao saco, ven. Nada, carallo, xa estamos. Ai, que frío está! Lisardo, Está frío, me cago en Dios. Estou enfermo. Oiga. Que? ¿Qué? Estaba intimando aquí. O día que... ¿Qué? Dios, que quere? Eu poño música e bailo, Si Pero usted que ven aquí, hombre. Siéntese aí, coño. Cántamo Nadal, que bonito. As cenas na casa en familia, o mensaje do rei. En estas fechas tan entrañables, me llena de orgullo y satisfacción. Deixe de pintar o mono. Dios, anda, deixe de perdeuse a pintar- magia toda. Deixe de pintar a mono. Bueno, voulle dar a razón, A verdade é que... Voulle dar a razón, digo, que Sí. é un tempo bonito, verdade? Que o Nadal, tempo de paz, tempo de amor, Tempo de pasar o día na taberna ali bebendo viño. Carallo, Lisardo, a ver. Toda la vida. Que sí? Bueno, a ver, Certo é que na Navidad a xente gustalle xuntarse, facer cenas, comidas... Oye, por certo, outro día estaba lendo o periódico, cuidado, Sí. E li unha noticia que poñía que en España hai máis cenas de empresas que empresas, Cuidado. Non lle dijo que non é. Sí. Dios, a xente como bebe, Dios mío. Toda la vida. Bueno. Ya. A ver, son fechas que sempre un se sobrepasa un pouco. Sí. Pero bueno, voulle dar un consello para usted e para todos, cuidado. Que lle vou dar un consello. Non o ben, debe ser do... Sí, debe ser un pompón que lle tapa. Un consello para todos. Hai Sí. que beber con moderación. Ao mesmo tempo que estamos na Navidad, beber con moderación. Xa parrachá. A mí dame igual beber con moderación, con asunción, con encarnación. A mí como gusta beber. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Xa está, coño. Xa sei que lle gusta a Navidad, que está moi contento, pero xa está. Que xa está. Bueno, veña, que ven a consulta, ande. Pois veño porque Joder, sus, que de verdad. teño aí un problema Pues dígame, veña, que pasa? pola retaguardia. Pola retaguardia. Sí. Ah, fontanería. Ten No. meu cuñado é fontanero, señor. É que non evacúan as tropas. As tropas de que tropa? Que tropa de que? Oi, que carallo. Como lle explico eu? Porque hai xente de fora. Bueno, pero... Vou ao monte plantar un pino e veño de volta para casa o pino sin plantar. Pero ahora pa plantar as fincas no inverno, os Oi, árboles... que carallo. Ese é como que vai aos Estados Unidos a ver Chicago e acaba vendo Las Vegas. Non, O carallo que non dá o cajado, joder. Vale. Hostia, hai que dicir todo, macho. Vale. Bien. Home, Ahora sí que entendín. Ahora entendí. foi. Xa me pareceu a min, cando entrou por ali, xa dixen eu, está gordo. Que carallo vou estar xordo? O que estou é Hostia. empachado, home. Estará empachado. Que empachado, me cuenta. Hombre, por el amor de Dios. Lisardo. Oigo, digo, empachado estará, pero o motor roxo parece un Perkins. Como? Nada. Voulle facer unha receta, voulle dar un laxante, para ver se intentamos... Hostia! A mí non me volvo a chamar mangante que lle fendo a cabeza, Pero que manga? Home, que manga? Que? Díxenlle que lle vou dar un laxante
para evacuar ese problema que ten. Hai unha cousa para que mando Para que bien. lle ande o vientre. E de paso Sí. tamén voulle pedir xa a vez para que vaya usted ao torrino, que parece que compre. Bueno, carallo. Voulle pedir cita. O jorrino xa o matamos no puente da Inmaculada. Sí, xa valen os chourizos. Oeu, coite. Dios. Están riquísimos este ano. Pa o próximo viernes que viña traio a prova. Sí, trae, hombre, trae a prova, non? Salieron ya generosos este ano. Sí, pero no, Acertoulle co picante. Sardo, Que? que non lle digo eso. Dígolle que está usted perdendo algo da audición. É o que lle quero decir. Como íbamos matar na habitación? Matámolo na eira. Carai. Hombre, pero Na habitación anchese todo de sangre. Depois non hai Dios que quito cheiro, entende? Na eira. Usted ben se ve que matou poucos porcos. Que? Que lle pasa? Que perde usted o oído, está perdendo o oído todo. Eu? Sí. Eu escoito perfectamente. Sí, hombre, unha maravilla, dá gusto velo, Home. Pero bueno, non se preocupe, estése tranquilo, que agora hai uns aparatos para oír, hai uns aparatos moi bons, Eu pa que os quero. Bueno, non se preocupe, Eu hombre, que ahora... escoito ben. Sí, pero mire, son moi bons os aparatos, o problema é que son caros. Ten que me dar agora 1000 euros para eu encargarlle o aparato, entende? Que me ten que dar 1000 euros para encargar o aparato, para oír. Eu non sei que carallo di, non lle entendo nada do que me di. Ao mellor teño algo de pérdida de audición. Home, claro que ten pérdida de... Sí. Claro, ahora como lle falei de cartos, ten pérdida de audición, claro. Xa. Usted escoita o que lle interesa, yo que non, Pero mira unha Xa cousa. me parece a min. Esta é a receta para ir de vientre. Sí, é o laxante. Por marcho que me están apretando, ainda vou pastou para aquí e ahora vamos a boa, entende? Poñemos isto feito unha Isto lástima. tamén é certo, que isto que non vale para aproveitar. Vou dicir unha cousa. Usted sabe en que se parecen ustedes os médicos aos cantantes de reggaetón? Non, a ver, sorpréndame, Lisardo. Teñen unha letra de mierda. Bueno, Yes. xa está. Marcho! No, Que quere, home? Pode marchar, pero primeiro ten que me pagar a consulta. Oye, home, sí. Felices festas para usted tamén. Delle recuerdos á muller. Ala! Pero esta Hasta chica outra de hora. manera, chico, todos los días. Qué barbaridad. Mira que letra. Ya. Hasta outra hora. Bon Nadal, Bon Nadal. Bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal.